A verdade que estou moi contenta, desde o primeiro día que cheguei sentinme como en casa. O equipo está moi unido tanto dentro como fora da pista e iso fai que chegar aquí seña moito máis fácil. Sí, é verdade que nos deu moita rabia non poder conseguir os 3 puntos en casa, pero aínda así, creo que fixemos un bon partido. De cara á porta creo que non estivemos moi finas, pero bueno, intentaremos seguir e ir a por máis, que é o objetivo do equipo. Afrontámola con moitas ganas e moita ilusión. Ao final, a Copa Galicia para nós é un título importante que queremos conseguir e faremos todo o posible por conseguilo. Sí, creo que nos poden poñer as cousas difíciles. Ao final son un equipo con xente que ten moita experiencia tanto en primeira como en segunda división e obviamente non nos van regalar nada. Creo que estarán moi ilusionadas por xogar en casa diante da súa afición e poder ganarnos, pero bueno, creo que nos van poñer as cousas difíciles, pero nos intentaremos ir alí e ganar. Como dixen antes, creo que en general son un equipo moi forte. O de ter xente con moita experiencia en primeira creo que é un plus que para un equipo de segunda división é moi importante. Ademais, conozco o entrenador e Carballo é un entrenador que sei que van a estar moi ben preparados a nivel táctico, pero bueno, nós intentaremos ir alí e conseguir pasar de ronda para progresar e poder levarnos a Copa Galicia.